Sí. Ben, moi boa tarde a todas e todos, benvidas e benvidos a esta 10ª edición xa dos premios Mestre e Mestra da Memoria, organizados pola Asociación de Escritores e Escritores en Lingua Galega, coa apoio da Concellería de Cultura do noso Concello, do Concello de Lugo, a quen lle agradecemos pois o apoio constante a nosa actividade. En esta ocasión, pois todos os anos son especiais, este ano aínda é máis especial, se iso fose posible, que o é, a uns premios que veñen a recoñecer a trayectoria digamos, o decurso vital de persoas a título individual ou ben como colectivo, tal é o caso desta edición, que de algún xeito veñen a ser unha sorte de tesouros humanos pola preservación, a divulgación e a proxección da nosa literatura de tradición oral cara ás novas xeracións. Ademais, unha cuestión que xulgamos importante diante deste proceso de aculturación rampante no que algunha administración pública está, pois entendemos que é fundamental o apoio a este tipo de iniciativas e a nosa literatura de tradición oral. Por iso vos agradecemos moito a vosa presencia de todas e todos vos hoxe aquí. Estes premios ao longo destes 10 anos viñeron a recoñecer a trayectoria de persoas como Pablo Quintana, as pandereteiras de Alén, as Batuco Tabanca, de Burela, de Ortez Xúbar, Camiño Noia Campos, Luz Fandiño, Malvela, Serafín Mourelle, Teresa dos Cucos, Xando Vilar, e moitos outros, algúns e algunhas continúan con nós, outros xa non están, pero é a súa pegada e o seu recordo, o que foron e o que fixeron en vida, a súa palabra, a que sigue ecoando en nós. Estes premios veñen a concederse a través das propostas que cada ano o grupo de traballo da sección de literatura de tradición oral, composto por Carme Pernas, por Ana Acuña, por Xurxo Souto, por Carlos Solla, por Félix Francisco Castro Vicente, Eva Teijeiro, Branca Villares, eu mesmo, tamén habitualmente Antonio Reigosa, non neste ano por razóns obvias, digamos que achegan propostas para a consideración da Asamblea da Asociación de Escritores e Escritores en Lingua Galega, que aprobaron este ano a proposta de María da Brea e do equipo Chaira como premiadas e premiados. Así que, sen máis, imos comezar e voulle ceder a palabra ao presidente da nosa asociación, Cesario Sánchez Iglesias. Grazas por vir. Ben, boa tarde. Efectivamente, eu creo que este ano é un ano especial, non? É como se estivéramos un pouco mirando no interior de nós e, ademais da señora María da Brea, temos a equipa Chaira. A equipa Chaira, cos seus componentes, de alguna maneira, son os que, no fondo, alentaron que exista a mesma sección de literatura de tradición oral, non? Todos vimos, temos pais literarios, nais, e eles de alguma maneira o son nese sentido desta sección, que é un proceso como moi colectivo, non? Sempre teño pensado que Lugo non só a cidade, unha das cidades que viven dentro de cada cidade, non? Cada cidade ten moitas cidades dentro e unha é ese territorio invisível que é onde se soña, é onde se crea, non? E que é a cidade que alimenta as outras cidades, que lle dá a alma, a ánima, non? Entón, nese sentido, é de agradecer, inda que hai cousas que o tempo fai que se vayan perdendo, pero eu recordo cando con Manuel María, nos anos 80, que tiven finais dos 80, poñamos, o comezo dos 80, cando vivín nesta cidade,
sempre vin como é unha cidade que sempre puxo en valor os seus escritores e escritoras, non? Eu creo que mesmo percorrendo a provincia, chamada provincia, veías en lugares onde ficábamos a xantar, cando Manuel me presentaba como poeta, veías que era algo que lle gustaba a persoa, como estou dando de xantar aquí a unha persoa que el valoraba nese sentido, non? Entón, eu creo que Lugo é unha cidade con unha capacidade de crear a través dos seus creadores, non? E ao mesmo tempo eu creo que é unha cidade que ten a fortuna de ter creadoras e creadores que a poñen aí no centro de gravedade da historia, non? As xentes que a cantan, Darío, cando cantou a cidade, a fraga amurallada, non? Que maneira, non? De ver que a muralla non é algo que separa, que a muralla é algo que abraza, non? Entón, é un ano especial, xa o digo, porque se non fose que xa é o aniversario, e bueno, o mellor tiñamos esperado algo máis para acompañar, pero bueno, eu creo que era urxente, non? Urxente recoñecerse neles, non? Porque o maxisterio non sempre hai que esperar a ter determinada idade, non? Ao mesmo tempo, eu creo que é unha cidade tamén que na súa representación pública merece ser recoñecida, non? Tiñamos e temos na súa obra a Darío, que era académico. Eu creo que esta cidade tamén merece ter académicos, e en concreto co que ten que ver coa literatura de tradición oral. Eu quería unha anécdota. Cando premiamos, fixemos escritor galego universal a Bernardo Achaga. El é académico na Academia de Euskal Herria. Comentei o tema da sección e foi algo que lle gustou especialmente. Dixo, pois vou no propor na Academia, non? E o propuxo ali, e teñen dentro da Academia Vasca, da lingua, teñen unha sección de literatura de tradición oral, non? Claro, tamén teñen, cando os versolaris, as versolaris falan ou cantan un dí, son sitios que chegan a ter 17 e 20.000 espectadores, non? Cando os versolaris, as versolaris, porque nós temos os nosos regueifeiras sobre todo, e os cataláns teñen, entre outros, os contadores, non? Entón, crearon, eu fun á Academia, fun ao Consello da Cultura, e pedinlles, en nome da Elga, en nome de todo o traballo que se está a facer polo país, vendo como os mestres, as mestras da memoria, que, como ben dixo o compañeiro Lois, é unha categoría que pide a UNESCO que se lle poña nome e apelidos ás persoas que son depositarias de séculos e séculos de sabiduría, porque, como decía Seoane, falaba el de medía o tempo polos avós, e el falaba, dice, hai 50 avós, non? Para dicirnos, levarnos casi a cando foi fundada esta cidade, non? Entón, non conseguín moito, recoñezo humildemente, non? Buscaban a ver a sección dentro do departamento de donde que leva tal, a ver se podía atopar un sitio, en fin. Aínda non temos nin na Academia, nin no Consello, unha sección de literatura de tradición oral, pero podedes ter a certeza que non imos parar até conseguila. Un abrazo. Ben, e para
para presentar e entregarlle o premio á Mestra da Memoria 2025 temos con nós a unha desas persoas sen as cales a actividade da sección de literatura de tradición oral non sería, sería, pero sería de outro xeito. É unha desas persoas que, en canto te achegas un pouco ao tema da literatura de tradición oral, podes aprender moitísimas cousas. Hoxe temos a sorte de ter con nós o filólogo, o escritor, etnógrafo, un entendido de moitas cousas, a quen sempre é un placer escoitar con nós. Carlos Solla, un forte aplauso para él. Boa tarde a todas e a todos. Vémonos de novo no cárcere, en breve todos aquí. A quen non lle sabe un premio? Mormente cando este sae do corazón e distingue con xustiza. Premios hainos a moreas, no entanto, algúns piden ser recollidos cunha pinza no nariz porque alcatrean ou cun vinco no fuciño para que non bulan. Por o noso conforto, os mestras e mestres da memoria que este ano acadan a súa 10ª edición sempre recenden a Barrela de Lourada, a Romeu, a Rebusco e a Soutea, a mazás madurecidas na hucha do centeo. Con todo, dígolles por modesta experiencia que hai unha sensación íntima e intransferible que supera a do acto da recepción dun premio. E esa sensación é aquela que acompaña o acto da concesión. Cando, como digo, o galano sae do corazón e se outorga con xustiza. Aquí e agora volvo sentir no seu boureo o melro sucar fuxidío a fronza revesgada do vello cárcere. Voa e vai pousando sobre as cabezas dos presentes as voces dos devanceiros, o ronsel da rica herdanza que cada neira en afiada chirimía nos convoca e nos toma por vinculeiros. O melro pasa. É tarefa cotía, dígollo por modesta experiencia, a dos mestres recompensar os seus alumnos coas galas do afago, mais cando é o alumnado que empremia a excelencia do maxisterio, recoñecendo a mestría que o guiou polo camiño certo, o mundo detense ao paso do melro e os meridianos xeracionais, ollándose en fite, recoñécense todos nunha face diante do espello. Velaquí a panóptica tradición, a tradición que nos une, que nos mestura, nos mira e nos interpela. Cante o melro. E por arte de bico encarnado o verbo do asunto da armónica interxeracionalidade, permítanme facer esteo nunha anécdota vivida hai anos que esclarecedora a teño por verdade. E tituleina O Ceo Vello. Nunha ocasión, fun visitar ao hospital un enfermo afectado dunha doenza terminal. Estimado informante octoxenario, natural de Terra de Montes, lúcido, libre pensador, esquerdoso e irreverente, naquela comarca rara avis. Paseando de ganchete polo amplo e luminoso corredor galería do provincial, cruzamos cun cura que probablemente viña de administrarlle a espora a outro desafiuzado. Ao pasarmos ao seu carón, o meu compañeiro devolveulle as boas tardes con certo retintín, mais facéndole a venia coa cabeza. Andados uns pasos en silencio e sen lle pedir explicacións, aquel ancián, todo intuición, entoou unha desculpa aducindo que pola miña idade eu podía saudar o crego sen máis perifol, pero que el pola súa a fe lle tocaría ir pro Ceo Vello e que alí os da sotaina seguían tendo a vara longa. Deume moito a pensar aquel Ceo Vello e pondo en concordancia cun mundo vello, inferín que, aínda que eu vira aquel home labrar co arado de pau, a nosa existencia transcorrera en universos paralelos, comunicados, iso sí,
polo buraco de verme da identidade. Folgosiño, folgosés, folgosiño, folgosés, colores da miña cara en folgoso quedarés. María Concepción Fraiz Canaval naceu na Casa da Brea e lugar de Covas o 3 de agosto de 1933. Anda nos 92 anos, aínda que hai un pouco dixo que tiña 90, xa se quitara 2 de Folgoso a Lugo, 2 anos menos. Foi a máis nova de 4 irmáns, María, filla de Ramiro Fraiz Iglesias e de Xosefa Canaval Matelo. Enfeita o seu nome de pía co chamadeiro da Brea, xa que a casa familiar se ergue ao pé da Brea Vella, unha ancestral vía de comunicación que atravesaba de oeste a leste o sur do territorio de Cerdedo. María foi un case nada á escola. Aprendín as 4 reglas e pouco máis, diela. Porén, soletreou dende cativa un moito do catecismo do labrego e dicir da vida suxeita e sacrificada do agro. Ela mesma recorda o que se dicía daquela: o traballo do neno é pouco e que non desaproveita é un louco. O migallo que asistiu á escola rendeulle ben. Boa parte do seu repertorio en castelán, romances, cancións, oracións, deprendeu nunha unitaria de Folgoso, unha escola mixta con tabique segregador, o coidado da mestra Manuela Cachafeiro. Liamos esas poesías nos libros e a min quedábanme. Se había que atender a visita do inspector e María non estar presente, a mestra non dubidaba en ir a buscar a casa para deixar a institución docente en bo lugar. A memoria da cativa era un valor seguro. De calquera xeito, a escola da posguerra era un niño de piollos, negros no pelo negro, brancos no pelo loiro, e os nenos aldeáns, descalzos e remendados, de acudir enluxados á lección, debían antes lavar as mans e a cara na auga da presa. Alén do ensino regrado, a devoción que lles profesaba a súa nai Xosefa, Pepa, e a súa avoa materna, Filomena Matelo Canaval, mamá Filomena, e maila escoita atenta e respetuosa das voces anónimas do pobo, fixeron a herdeira dun mesto e vizoso saber. Coplas, adiviñas, contos, refráns, expresados con primor na nosa lingua. Ai, canto deron de seu aqueles seráns, aquelas rúas esfolladas. No lecero unha angueira, no loito unha troula, canto se aprendía dos vellos. Os seus veciños escoitan abraiados. Ti moito sabes, María, onde o aprendiches? Aprendino de miña avoa máis de miña nai. Pois non sabemos nada deso. Vos sodes de canda min, se non sabedes é porque non lle puxestes atención. Conta María Fraiz con moita graza que pola rama paterna viría sendo bisneta dun cura. A súa avó de Castrelo apelidábase Iglesias, María Iglesias. O seu tatarabó entregou no hospicio a filla que lle fixera a súa anónima tataraboa. Pasados os anos, o cura volveu pola rapaza, xa moza, para que o atendese na vellez. O crego soubo identificar a súa filla porque antes de deixala no orfanato lle tallara coa navalla unha corta nun pé. Como dixo a nosa informante, os fillos dos curas todos somos Iglesias. E a min dame por pensar que todos os galegos somos fillos dun cura ou dun deus menor que acabadiños de nacer nos deixaron quedar no hospicio, non sen antes tallarnos unha amosega na planta do pé para cando se cumpriren os tempos noso pai volver por nós, recoñecernos e aconchegarnos a canda el o pé do lume. As galegas e galegos recoñecidos polo deus novo do ceo novo son, sen dúbida, os distinguidos co galardón mestras e mestres da memoria. Ben seguro, María da Brea e os integrantes do equipo Chaira ante la marca no pé. E se procedese, eu pediríalles que non la mostrasen para tapar as bocas da incredulidade. O deus minorizado, reencontrándose a si mesmo, rogarálle finalmente a súa abandónica fillarada o consolo da compaña, e non lles caiba dúbida, tamén lles demandará contos e coplas, adiviños e arrolos, para prender no sono até dormir de vez. E pola súa banda, María da Brea botarálle unha hocha ao lume e se cadra contarálle ao deus dos galegos o conto de Baliño. Este era o Baliño, chamábano Baliño, e entón díxolle seu pai: Baliño,
vai á feira e traime un carto de agullas. E Valiño foi á feira, comprou un carto de agullas e espetounas na erva do carro do compadre. E chegou a casa e non topaba as agullas. E as agullas, preguntoulle o pai. Metinas na erva do padriño e agora non aparecen. E ti, home, non habías coller as agullas e espetalas aquí na lapela da chaqueta. E dimo agora, papá, por que non mo dixo cando fun para a feira do Foxo? Pois agora volves á feira tras un ferro pro arado. Valiño marchou á feira, comprou o ferro do arado e colgouno da lapela de chaqueta. O rapaz chegou ca chaqueta toda rota. Pero ti, home, para iso collías un cordeliño, puñolo ao lombo e traíalo o ferro. Dimo agora, papá, dixéramo cando fun pro Foxo. Pois volve e compra un porquiño. Foi, comprou un porquiño, colleu un cordel, atoulle polo pescozo e botouno ao lombo. Cando chegou o porco viña ajanado. Valiño, ti que fixeches? Elo, non me dixo que o ferro tiña que botalo ao lombo? Pois que o porco fixen igual. Ai, és ben parvo. O porco debíalo traer pola corda e vir co chiquito para ali, co chiquito para lá. O porco viña andando. Dixéramo cando fun pro Foxo. Pois agora vas e compras un cacharro de barro. Valiño volveu á feira, comprou o cacharro de barro, atoulle unha corda e veu co chiquito para ali, co chiquito para lá, golpes co cacharro e chegou con el pola anga todo escachado. Pero ti que fixeches, Valiño? Como me dixo que viñese co chiquito para ali, co chiquito para lá, o cacharro rompeu. Pois non te mando máis á feira, agora vou ir eu, pero ti quedar na casa, tes que ter conta de que a cabra non vai a comer a horta, senón, pobre de ti. Marchou o pai á feira e Valiño, como quería xogar a túa cabra a villa do pipote, a cabra turraba por marchar, non quería estar presa, tirou pola villa do pipote, a villa frouxou, veuse e deixou sair o viño fora e dixo, elai, e agora cando chegue meu pai mátame, agora que vou facer? Xa sei, estaba a jaliña chocando nos ovos. Saco a jaliña e poño o meu chocando os ovos agachadiño. Chegou o pai, Valiño, que faz? Clou, clou, estou chocando os ovos que a jaliña deixou. Valiño, clou, clou, estou chocando os ovos que a jaliña deixou. Valiño, quen lle tirou a villa ao pipote? Onde vai a cabra? Clou, clou, estou chocando os ovos que a jaliña deixou. Vai o pai, colleu unha maza para espetar de novo a villa, pero golpeou-na tan forte que a maza marchou polo aire e foi dar na cabeza de Valiño. Valiño morreu e quedaron os pitos sen sair. E a min dame por pensar que, como a Valiño, moitos galegos desoen ou malinterpretan as ordes dos patrocios. Van á feira por ranchos e volven con culleres, van ao mercado trocar freixóns e veñen con rodas recauchutadas, e clou, clou, estou chocando os ovos que a jaliña deixou. E perdemos as agullas na mostea do compadre, esgazamos a chaqueta da festa, enforcámos os achegotes, esfarelámos a louza, non tornamos a cabra do alcoube, derramamos o viño da pipa, e durante 4 anos chocamos nos ovos para acabar morrendolle a porta e outra vez os piros en sair. A aldea de Folgoso é lugar de moita vida. Ten unha rosa na entrada e un carabel na saída. A nosa María da Brea toda retranca engadiría, o carabel da saída son eu. O da entrada non sei quen é. A chanza ten xustificación, pois a súa casa é a última do lugar de Folgoso, a man dereita segundo se vai para Soltelo de Montes. María Fraízca Naval na mocidade dos 92 anos encarna o celme de Cerdedo e da comarca. Soubemos dela e da súa portentosa memoria en 2019. Alguén que asistía e compartía en Pontevedra un obradoiro de memoria advertiunos do prodixio e do flamante paradoxo. Aquela alumna avantaxada e humildosa abraiaba as compañeiras e compañeiros de pupitre retendo vívidos os recordos de toda unha vida. Vaya chollo para a mestra. Démonos a coñecer, apalabramos o proxecto de recolla e grabación e axiña nos puxemos ao chollo. Discorre, María! Os saberes estanche fervendo na cachola, teñen que sair para fora, teñen que sair, animábase. Excelente cociñeira e mellor anfitrioa, mentre estiveron lugar os encontros, a señora María endozounos o padal con filloas, roscas, rosquillas, torta de roxóns, torradas de 12, torradas borrachas, biscoito, castañas cocidas con loureiro e fiuncho e vincha. Nunca se principiou o labor sen antes levar unha chisca de doce á boca. Era precepto. Consonte o seu parecer e o noso, cansa un de comer e de beber e nunca cansa de saber e aprender.
Como poden comprobar, a de etnógrafo é unha vida ateigadiña de traballos e privacións. Porén, a de etnógrafo cerdedés elles un inferno en vida, pois aos deuses e curas do ceo vello hai que sumarlle os caciques do purgatorio. Moito sabe María de Abrea e moito nos deprendeu a brandir o humorismo como arma de liberación. Os ricos jardan os mocos e os pobres tiramos con eles. E do seu amplo repertorio de contos feos, escollo para botar unha risa, o do cura Albeite, e di así: eran unhas monxas que se meteran en vacas, e unha das vacas estáballes enferma que non curaba, e alguén por facerlles un ben recomendoules que fosen onda ao cura. O señor cura sei que che ten moi boa man coas vacas, pois alabou, a ver se lle dá co remedio, dixo unha das monxas. Chegou a monxa onde o cura: mire, señor cura, esta vaca, eu curo xa a vaca. Pero para iso tes que facer o que eu che mande, dixo o crego. Eu fago, nin máis nin menos, respondeulle a monxa. Tes que quitar a roupa e deitarte aquí neste banco. A monxa denudouse, deitouse no banco, e o cura puxose a dar voltas e a requenear: darredor, darredor, para que a vaca veña millor, darredor, darredor, para que a vaca veña millor, darredor, darredor, para que a vaca veña millor. A monxa xa se estaba cansando do ceper cramaique do cura e chantoulle: mire, señor cura, vaya vostede polo medio, anca a vaca non teña remedio. Señora María, grazas por ter sementado, por ter recollido e por ter guardado para o mañá. Grazas por abrirnos as portas da súa casa, por nos dar de comer e por facernos herdeiros da súa sabedoría. Equipo Chaira, grazas por saírdes na procura do pote do ouro, grazas por transcribir, descifrar e compartir o códice do Melro. Grazas por tanto. Vai por todos vostedes. Deus acrecente o pan no forno, a graza de Deus polo mundo todo. Quen mal nos queira, que no ceo nos vexa. Un noso Pai pola Virxe María e outro polo Santo Amaro, para que non saia nin cru, nin queimado. E a min dame por pensar que a Galiza é unha inacabable sucesión de chairas e montes. De montes e chairas. Por máis que pinten bastos, flamante paradoxo, nesta xornada propicia na terra cha e na terra de montes levadarán 2 soles de pantrigo e coceránse 2 lúas de mestura. E mesmo nas noites máis escuras da alma, vila por vila, aldea por aldea, as luciñas tremelucentes dos fogares galegos persistirán en porfillarnos e darnos cea e pousada, cunca de caldo fumegante e castañas mamotas aboiadas en leite. Esas luciñas son o pobo, que nunca nos traizou, son a enerxía colectiva, que nunca perece. Son, en fin, a esperanza celta que nunca cansa. Esa moitedume de luciñas representa o que fomos, o que somos e o que seremos sempre. Na costa de Rebordelo a meu irmán caeulle o pelo pola perna, morreu o pentello na servilleta, pon a pota o lume cachaná. Na costa de Rebordelo a meu irmán caeulle o pelo pola perna, morreu o pentello na servilleta, pon a pota o lume cachaná. Ses me perdoe. Longa vida aos premiados de hoxe nun ano, moitas grazas. Ben, pois pídolle a Cesario Sánchez que se achegue para facerlle acto de entrega a María de Abrea como mestra da memoria 2025. Un forte aplauso.
Moitas gracias a todos que veñen a escoitar esta persona maior que xa ten os seus aniños. Ainda non pensa ir para lá. Ainda pensa estar acá, pero bueno, eso xa dirá. Eu non podo decir, agora sí, pero despois non podo decir o tempo que será. Eso é, pero bueno, dou gracias a Dios por chegar a donde cheguei e todos os que me estades escoitando, que o gallá cheguedes con ben o vosso final, como quero chegar eu tamén, que é o noso remate, non? Ten que ser. Sí, é que agora ainda teño que ir para Folgoso, que non podo quedar aquí, porque non sei se habrá que me dé a pousada. Entón, teño que ir para a miña casa. Pero eu vos vou a desertar, porque é a final da carretera e é a entrada da carretera, salindo do Palma de Lugo. Así que vou a desertar. E ali tendes un beco, calquera dos que queirades chegar á porta. Un conto feo. O que lle fixo o conto do home que lle fixo o morto, home. Ai, Dios mío, pero é moi feo. Non. Será home que dixo el, ai, pois esta noite voulle meter unha pulla, unha mentira á muller. Ela é que fixo. Chegaron á casa e dixolle a muller, a ver, que che fago de cena? E dixolle, non che quero nada. Hoxe non te estou alá moi ben, non quero nada. Quero ir para a cama. E dixolle ela, ai, Dios mío, logo chamas o médico. Non, estou ben, solo quero ir para a cama. E marchou para a cama. Entonces, si fai as túas cousas, cenas e ves para a cama. E foi para a cama, cando chegou, ele estaba coa roupa da cama, coa man así levantándoa para arriba. E dixo, ai, Dios mío, e ti como estás así? E dixolle el, ela, ti non dixeches que a túa morrera? Polo meu, puxose de luto. Bueno, contos hai moitos, pero agora moitos xa non me acordan. Porque xa son 92 anos. Non hai que pedir moitas peras á pereira. Haberá que ir indo como se poida. Non vos lo parece? Ojalá que os que chegastes que pasedes e os que non chegastes que cheguedes e pasedes. E é o único que vos podo aconsellar. Doutro boa vida non, porque traballei moito. Na terra, sachando na beixa, a máis fui na escuela. Bastante. Así que agora todo o que tiña que facer xa o fixe. Agora, pois esperando que me fajan a min. Claro, que me faja Dios. Cando morra, se sinceran que non me faja sufrir. Xa que teño que ir para lá, como todo o mundo. Eso é. Bueno.
Moitas gracias a todos. Ben. Bueno, moitas grazas a María. En todo caso, tedes dispoñible pola súa xenerosidade, polo seu saber e tamén polo de Cal Rosolla e os compañeiros da asociación na web da Elga. Tedes este e moitísimos contos, cantigas e demais, e coplas de corrido, vamos, para pasar un grandísimo rato. Bueno, temos agora con nós para celebrar estes premios, de entre todas as grandes contadoras e contadores que hai polo estradas polo país adiante, hai algunhas, tal é o caso, que se distinguen, bueno, por esa aparente naturalidade, e é así, non? E ese xeito de contar falto de toda pretensión, e que, dende logo, nos ten feito pasar momentos moi agradables neste lugar tamén, precisamente, nalgúna vez, nalgún festival de narración, pero tamén escoitándoa como espectador en moitos outros lugares. Por iso estamos moi contentas e contentos de ter hoxe con nós a narradora oral, contadora, pandereteira, María da Pontraja. Un forte aplauso. Esta cantariña bella e esta cantariña nova xa cantaba miña nai e meu ben en tempor de miña avoa, meu ben, en tempor de miña avoa. É bonita. Eu creo que incluso a podedes cantar comigo. Ou na puñer máis fácil aínda. Eu digo e vos repetides. Seremos capaces ou que? Eu penso que sí. Esta cantariña bella e esta cantariña nova xa cantaba miña nai en tempor de miña avoa. Miña nai era unha prove, non tiña pan pa me dare, e encheu má cara de bicos e aprendeu má cantare. E esta cantariña bella, e esta cantariña xa cantaba miña nai e en tempor de miña avoa, vámonos. E eu cantar non sei cantar, e eu bailar non sei dar voltas. Inda teño que aprender coar veciñar da porta. E esta cantariña bella, e esta cantariña xa cantaba miña nai e en tempor de miña avoa, vámonos. Miña nai cantaba ben e xa lle viña de lonxe.
E as fillas e mailas netas inda van cantando hoxe. E esta cantariña bella, vamos, esta cantariña nova, xa cantaba miña nai, e en tempor de miña boa, vámonos. Boas tardes. Moi boas tardes, eu son María da Puntraja, casa certas, casa. Xa me teñen chamado de todo por aí, non pasa nada. María da Putranja, María da Putraja, María da Putranja, non sei. A cuestión é, son María da Puntraja, que veño dali xusto da Puntraja, a beiriña de Ordes, pero no Concello de Tordoia, entre Santiago e a Coruña, pois dali veño eu. Non podo estar máis contenta hoxe que me teñades convidado aquí, porque eu pasei unha infancia, unha xuventude, e sigo pasando unha vida atravesada polas palabras das mestras e mestres da memoria que temos, sobre todo ali na miña zona, na Puntraja. Toda a memoria colectiva que temos ali foi sustentada por estas mestras e estes mestres. Xusto ali, onde son eu na Puntraja, xa de pequena me contaban que hai ali unha fonte que lle chaman a fonte de Picharáns, porque ten así uns pichos que botan auga pa diante. Entonces dicíanme as vellas dali, dicíanme, se vas á fonte de Picharáns, haste de fijar, María, se vas á fonte de Picharáns, como xusto ao lado da fonte nace unha col, e se ti colles unha berza desa col e colles auga na fonte e a bebes, a auga que che colle na berza esa, a sela xusta para matar a sede que ti tes. É verdad, porque eu fun, e está ali a col, e collín unha berza, e collín auga ca berza, e bebín, e nin me sobrou unha gota, nin tuve que repetir. Está comprobado empíricamente. Pero á parte, digo eu, que se desde hai tanto tempo hai unha cola ali, é porque alguén a estuvo coidando e a estuvo replantando. É a memoria colectiva quen sustenta os contos. A min, unha das miñas mestras máis queridas é a miña tía Farruca. Foi a miña tía Farruca que xa morreu. E hoxe vou por falar dela, porque xa que veño aquí falar de mestras da memoria, ela foi unha das máis importantes da miña vida. A miña tía Farruca naceu no 1912. Dicía ela, eu nací no 1912, o ano que afundiu o barco ese, o Titanic. Pero nací eu. Era unha mullerona. Eu coñecina moito porque convivía con ela porta con porta, que era a miña veciña, e cando eu tiña 12 anos hasta vivín un ano inteiro con ela. Foi a última persona da Puntraja que dicía aquelo de "Ulo coitalo, María". Mais que nas clases de galego non nos coitábamos no outro lado. E máis na miña tía Farruca, que aínda que non usaba ninguén, entendíámola perfectamente, porque o coitalo tiña que aparecer, se non había problemas. Ulo coitalo, é o coitalo aparecida. Miña tía Farruca contoume a min cal foi a primeira muller que houbo no mundo. Vos sabedes, se eu agora vos pregunto a vos, quen foi a primeira muller que houbo no mundo, que me dicides? Que nome sabedes? Dicidio, quen? Eva. Eva foi a primeira muller que houbo no mundo, xa sei esa historia, xa me contaron. Seina, vos tamén a sabedes, verdad? Pois o rollo este, non? Que estaba Deus aí xogando ca plastelina e fixo un home, soproulle no nariz, doulle vida, colocouno no paraíso, pero ainda así non estaba contento, porque hai xente que non se contenta con nada. E entonces dixolle, por favor, estou aburrido, e Deus compadeceuse del, é Deus que é Deus, pero ás veces tamén, carallo, pois, na cona que o pariu, non? Arrancoulle unha costela, pum, e fixo unha muller con esa. Entón fixo unha muller ali e colocounos ali no paraíso, non? Estaban nunha especie de resort, todo pajado, todo ben, coa pulseira para pedir todo o que querían, todo maravilloso. Esta historia xa sabedes, non? Case non me la tiña que contar, vou na apurar. Entonces, pois, estaban ali de maravilla e só tiñan unha condición, que é que non podían comer da maceira aquela que tiña as mazás aquelas. Entonces, pois, Eva un día viu unha ali carajada e non se aguantou, colleu unha, viu que había moitas e doulle a el tamén comeu e aquelo acabou con todo. A traballar, puxos a traballar Deus, nada de andar en pelotas, sabedes, non? Aquí que fai frío, na Amazonía, seguiron. Pero aquí non se podía. Entonces veña todos, acabouse de andar en pelotas, acabouse todo tal, pero o verdadeiro problema de todo isto foi que a partir dese momento
Deus constatou que as mulleres eran máis débiles e que tomaban peores decisións. Entón, a partir dese momento, pois, relegáronse a ese segundo plano de non tomar decisións. Que, bueno, se analizar ben a historia, é verdad que ela tomou unha decisión, sería boa ou mala. El nada, el estaba ali e colleu a mazán e comeuna. Non se poden tomar malas decisións se non tomar ninguna. O caso que quero dicir é que este relato conocémolo todos. Eu agora, así en plan estudio sociolóxico, gustaríame saber se vos acreditades nesta historia. Vos credes que a historia de Eva, pensadio ben antes de contestar, puido pasar de verdad? Puido? Sodes uns escépticos. Xa vos vexo. Eu tampouco non o creo. Pero non por motivos extraños. Eu non o creo porque non o podo crer. Porque eu teño un contrarrelato. Un contrarrelato que a min me contou miña tía Farruca. Miña tía Farruca contoume a min cal foi a primeira muller que houbo no mundo. E ela non inventou, porque a ela xa lle contara a súa madriña, unha muller que lle chamaban a Cañaja. E chamaban a Cañaja porque era moi cañaja. Era unha muller destas dantes que eran así pequeniñas, cunha cintura así estreitiña, e uns pés pequeniños que non sabían moi ben ni como se tiñan en riba deles, sabedes, que bailaban a muiñeira e dicías ti, e cairá ou non cairá. E non caía. A Cañaja era unha muller pequeniña, e por iso lle chamaban a Cañaja. E a miña tía Farruca viviu, criouse con ela, que a Cañaja é máis que o home, que eran seus padriños. E ela foi a que lle contou a miña tía Farruca. Dicíame miña tía Farruca, a Cañaja era unha muller moi especial. Era pequeniña por fora, e ela sabía, e aproveitaba dese talle, porque a Cañaja era unha muller que lle gustaba moito os xuramentos, que lle gustaba moito xurar. Animo aquí aos xenógrafos que sacan un libro de xuramentos que se están perdendo. Entonces, gustaballe moito xurar, pero como xa sabía que era pequena, e que era de talle pequeno, ela xuraba en pequeniño tamén. Entonces, ela non decía, me cago na cona. Ela decía, me cago na coniña. E xuraba en pequeniño, porque ela tamén era pequena, chamabanlle a Cañaja por algo. E ela non decía, me cago un San Dios, decía, me cago un San Diosiño. E non decía, carallo, decía, caralliño. E non decía, me cago na hostia, decía, me cago en que? No, decía, me cago na hostia pequena. A Cañaja xuraba así en pequeno. E dicía a miña tía Farruca, ela era unha muller pequena que xuraba en pequeno, pero por dentro era bastante grande, porque na casa de miña madriña, cando o meu padriño falaba, que era un home destes dantes, sabedes? Destes, que agora tamén non sai, pero un home destes dantes. Cando o meu padriño falaba, todo o mundo tiña que calar, todo o mundo calaba. Cando a miña madriña falaba, todo o mundo escoitaba. Que é parecido, pero non igual. A Cañaja contoulle a miña tía Farruca cal foi a primeira muller que houbo no mundo, a miña tía Farruca contou a min, e vós hoxe afortunadas, afortunados, idelos coitar de min pa vós e pa que o contedes por aí adiante, se queredes. Porque a memoria conservas así, falando dela, falando das cousas. A primeira muller que houbo no mundo, dixo miña tía Farruca, contoume a min cando eu tiña 12 anos, a primeira muller que houbo no mundo, que casualidade, apareceu cando no mundo non había máis persoas, nin animales, nin había nada. A primeira muller que houbo no mundo apareceu no Concello de Tordoia. É así, cadroulle así. E foi xusto no monte que separa Carballo de Tordoia, o monte máis alto que temos en Tordoia, na parroquia de Anxerisca, é o Monte Folgueiro, é un monte así grandísimo, e un día non se sentía ningún chío porque non había nada ali, nada, nin ninguén, e de repente o monte rachou, ras, chis, chas. E dicía a miña tía Farruca, e do medio daquele monte do Monte Folgueiro saliu unha muller xigante, unha muller que medía moitirme, unha muller grandirma, unha muller cun pelo emperiquetado todo branco, que incluso emperiquetado lle chegaba debaixo das cachas, unha muller forte, grande. E eu, que tiña 12 anos, dicíalle, canto de grande, canto de grande. Pero é que a miña tía Farruca non foi á escola e non manexaba o sistema métrico decimal. Non pensedes vós que por non manexar o sistema métrico decimal non medía. E a tía Farruca me deu para min e dixo, ti queres saber canto medía aquela muller? Ti sabes as vacas que temos nós na corte? A Gallarda Mala Cachorra, ben as conocía. Pois aquela muller xigante era como a puñer 13 vacas todas unhas en riba das outras. Como se colocaras a Gallarda e a Cachorra 13 veces así, eu imaginaba a Gallarda e a Cachorra, todas unhas en riba das outras 13 veces así, e era capaz de imaginar aquela muller xagante que salira de dentro do Monte Folgueiro. E dicía, por se fora pouco, aquela muller era tan forte que saiu en equilibrio na cabeza, traía unha pedra, gorda por aquí, estreita por acolá, en equilibrio na cabeza. Dicía, canto medía a pedra, canto medía a pedra?
non me soubo dicir, pero a pedra ainda está ali, e mide 13 metros. Sabedes cantos son, máis ou menos, imaginádevos. Dígo-vos en vacas. Que preferides? En vacas ou en metros? A pedra mide 13 metros e ela traía un equilibrio na cabeza e aquela muller saliu dentro do Monte Folgueiro con aquela pedra e traía un mandil recollido así nas puntas aquí que o metía para dentro da cintura da saia e dentro da cintura traía dúas pedras grandes tamén, que non eran tan grandes como a da cabeza, pero tamén ronca e un abo ben lle chejaban, traías aquí dentro. E como era tan forte aquela muller, aquelo non lle chejaba a nada. E saliu dali con aquela pedra na cabeza, aquelas pedras no mandil e aínda lle daba para vir fiando ca roca e máis co fuso. E non lle costaba reforzo ningún. De par dela diz que viña unha roda de pedra, e cando aquela muller xigante andaba, a roda andaba, e cando paraba, a roda paraba, pero non caía, quedaba en equilibrio. E así baixaron, e según empezaron a baixar a ladeira do Monte Folgueiro a modiño, ela viña tan relaxada e sin ningunha ansia, que hasta lle dou para vir cantando. E cantaba, mentre baixaba aquela ladeira, cantaba: oh, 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 a pedriña, oh. E vos aquí tedes que facer oh, cando eu vos faja así. Sí? Oh, a pedriña, oh, e ela vai andando, oh, e ela como anda, oh, e ela, oh, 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 e viña, e mentres cantaba baixaba aquela ladeira, vai na roladeira, oh, e ela como rola, oh, e ela vai rolando, oh, ela, oh, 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 oh. E así foi baixando a beiriña do Monte Folgueiro e atravesou a parroquia toda de Anxirís, así de carroda de par, rolando, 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 cruzou a parroquia de Vila de Abade e xa foi baixando cara a Ponte Pedra, que é a capital do concello de Tordoia, e ali no lugar de Seixán, que xa lle chaman Seixán porque hai uns eixos grandes, pareceulle bo sitio e parou ela, que a roda que levaba do par, diz que seguiu aínda un anaco hasta o río, porque pasa por ali pola beiriña, e sei que foi esa roda a que dou para facer o primeiro muiño do pan do mundo. Des que primeiro saliron as primeiras fariñas que se moeron e os primeiros moletes que se coceron. Pois ela quedou ali, e ali no lugar de Seixán, deixou que a roda correra, desatou aquí o mandil, deixou caer as pedras, pum, e pan, e quedaron así unha enriba da outra. E despois colleu aquela que levaba enriba da cabeza, como se fora un palillo, que non lle custou traballo ningún, espetou-na no chao como se fora un palillo espetado nunha tortilla, chas, de par. E seguidamente desapareceu e dela só quedou esta historia. Ainda está ali, podedes ver, chamanlle a Pedra Longa, e está ali en Cabaleiros, na Ponte Pedra, en Tordoia. E eu pregunto, agora que vos contei esta historia, vos acreditades que isto puido pasar de verdade? Que esta muller puido ser a primeira muller que houve no mundo? Sí ou non? Moi ben, vai para creo. Alégrome que acreditedes, porque vos vou dicir unha cousa, de crer nalgo que non se pode demostrar, case mellor, que en vez de que as mulleres salimos dunha costela dun home, case mellor crer que salimos dunha muller xigante, poderosa, dura, é eterna como unha pedra. Oh, a pedriña, oh, e ela vai andando, oh, e ela como rola, oh, e ela, oh, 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 oh. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Mentres tiñamos memoria colectiva, mentres haxa memoria e haxa mestras da memoria como María da Brea, seguiremos tendo contrarrelato. E iso é moi importante. Moitas grazas. Obrigada.
Ben, pois despois da intervención maravillosa da María, chega o momento de entregarlle, facer acto de entrega como mestres e mestras da memoria 2025 o equipo Chaira, a Mercedes Salvador, a Ofelia Carnero, a Xan Cuba e a Antonio Reigosa. Para presentalos e presentalas e falarnos deles e delas, temos con nos a todo un referente, que é o Xosé Miranda, que é poeta, escritor, multipremiado, e que a esa condición de multipremiado, ademais, compre para benizalo, pois ven de gañar o premio á banca de poesía e un dos premios máis importantes de poesía do país hai apenas un par de semanas. Un aplauso para o Xosé Miranda. Boas tardes. Estou aquí perante vostedes, perante vos, para, con ocasión de ser concedido o galardón Mestres e Mestras de Memoria, facer a laudatio do Grupo de Investigación Etnográfica Chaira, ou sexa, veño facer de chufón. Pero non vou facer de chufón, só vou decir verdades. Só verdades. Todo o que diga a continuación é verdade. O equipo Chaira, composto por María Ofelia Carnero Vázquez, Mercedes Salvador Castañera, Antonio Reigosa Carreiras e máis Xoan Ramiro Cuba Rodríguez, comezou a súa andaina en 1992, hai máis de 30 anos. En realidade, o equipo Chaira ten a idade de Cristo, porque 33 anos. Realizou desde entón numerosas actividades no campo da recolleita, a preservación, a investigación e máis o inventariado das variadas formas de tradición oral que aínda subsisten na nosa ecumene lucense. Nese labor silenciado, fora, moi fora, das cámaras e os micrófonos dos medios de comunicación, que por iso, a pesar da súa enorme eficacia, segue sendo case descoñecido para o gran público, debemos suliñar os traballos realizados nos concellos de Abadín, a Fonsagrada, Begonte, Chantada, Lugo, Mondoñedo, Navia de Suarna, Vilalba e a Pontenova, e a publicación de 2 volumes maravillosos. Pola Vila na Pontenova, de 1998, do que foi alicerce o Inventario de lendas, contos, romances e outras manifestacións da literatura de tradición oral do Concello da Pontenova, realizado entre os anos 1995 e 1996, e da Fala dos Brañegos, de 2004, do que foi a súa vez alicerce o Inventario de lendas, contos e outras manifestacións da literatura oral do Concello de Abadín, paradóxicamente realizado antes, entre os anos 1992 e 1993. E aproveito para dicir aquí que, en ambos os dous casos, eses espléndidos e acertadísimos títulos, escollidos absolutamente a mantenta, nos remiten a ilustres precedentes, os dos contos de Pola Vila de José María López e Como falan os brañegos de Antonio Noriega Varela. Recollo o equipo nos seus traballos unha riqueza, fixadevos no que vou dicir agora, unha riqueza a da nosa literatura oral, que debemos considerar directamente comparable a das majestuosas arquitecturas como as Santas e os Castros, a Muralla de Lugo ou a Catedral de Santiago. E aos paisaxes naturais, como os arcos de augas santas chamadas catedrais, non sei por qué, ou as moreas do Pedregal de Irimia. A riqueza da nosa tradición oral se pode comparar directamente con todo isto. Esa riqueza inclúe a fala, os contos e adiviñas, as lendas, os mitos, oracións, ensalmos, ladaíñas, chistes, romances, cántigas, parrafeos e trabalinguas que desgraciadamente xa case non se transmiten de boca en boca porque se rompeu o fío. Como dixo o profesor Xosé Luis Garrosa, un vencello máis valioso que a lendaria cadea de ouro que, segundo un dos informantes, unía o castro de Vilar coa Pedra de Arca en Conforto na terra de Miranda. E agora precisamos dos libros como estes para poder coñecer este tesouro, que non é nada menos que o tesouro da nosa propia identidade. Dixen a recolleita, a preservación, a investigación e o inventariado
E, efectivamente, en todas estas facetas, o traballo do equipo Chaira é notable, novedoso e modélico. Recollen de xeito escrupuloso, científico, con respecto aos informantes e ao idioma que estes utilizan. Podemos comprobalo nos seus textos de absoluta fidelidade ás formas orais, pois os autores pretenderon presentarnos unha testemunha e non unha reconstrucción. Conectan sempre o texto co seu ambiente, informan do ou da informante, é dicir, da procedencia do recollido, da súa localización no espazo e no tempo, co que lle confiren o seu auténtico valor, que é o valor da verosimilitude. Iso precisamente que é imprescindible. Iso precisamente que lle negan alegremente os moitísimos refritos que abundan na antropoloxía galega. Axuntan, ademais, datos das grabacións e documentación gráfica. Asegúranse así da preservación, é dicir, da preservación posible, porque nunca será igual un texto que a palabra. Os Chaira, como é lóxico, catalogan o recollido en grandes grupos: lendas, contos, romances, cántigas, adiviñas e trabalínguas, responsos, ensalmos e oracións, etc. En cada grupo van facendo subdivisións. Así, lendas de tesouros, de encantos, de mouras, de meigas, de santos e virxes, de nubeiros, de ánimas, de trasnos e demos, de pozos, de vilas asolagadas, lendas toponímicas, etc. Romances vellos e romances novos, e dentro destes romances de cego, humorísticos, de amores desgraciados, religiosos, parrafeos. Para os contos, de xeito tamén novidoso en Galicia, utilizan o catálogo internacional de Arne Thompson. Sempre que poden, que moitas veces non se pode. Isto, por certo, se adiantou e moito e deu pé aos posteriores catálogos tipolóxicos que se elaboraron no noso país. E en canto a investigación, os textos adoitan ir acompañados de notas con notas con bibliografía e unha breve explicación que pode aclaralos ou relacionalos con outros recollidos en Galicia ou noutros lugares de Europa ou do mundo. Por exemplo, poden explicarnos que o romance das tres comadres, que teredes oído moitas veces, eran tres comadres e dun barrio todas tres, xa foi recollido en Galicia noutras 7 ocasións, naquel momento fora recollido en outras 7 ocasións, por distintos investigadores e remítenos a estes textos, ademais de explicarnos que o tema xa está presente nun Fabió francés do século XIII, Le Trois Dames de Paris. Isto é unha reivindicación do valor da nosa literatura oral e do noso lugar no mundo, como un máis entre os outros povos europeos. E facilita enormemente o labor dos investigadores na súa busca de paralelismos e interpretacións. Precisamente o grupo Chaira, coas lendas e mitos por eles recollidos, veu comezar a tapar as moitas lagoas que a investigación etnográfica presenta na provincia de Lugo, se a comparamos como tal coa de Ourense, que contou con Risco, Saco e Arce, Taboada e Chivite, Xaquín Lourenzo, Florentino Cuevillas e Laureano Prieto. E máis. Os traballos de recolleita do grupo Chaira, xunto cos dos investigadores previos, axudaron moito, en algúns casos, deron pé aos traballos de reinterpretación, reelaboración ou explicación que Cuba, Reigosa e Meiseu emprendemos no Dicionario dos Seres Míticos, na colección das Lendas de Galicia, e nos contos do Cabalo Buligán, ademais dos contos colorados, que son os contos eróticos da nosa tradición. E non é cuestión baladí que o propio nome deste libro, Contos Colorados, fose suxerido polo xeito que os informantes da Ponte Nova teñen de chamar a este tipo de contos. Algúns destes seres míticos, lendas e contos saíron directamente dos materiais recollidos polo equipo Chaira. É dicir, as aportacións do equipo Chaira inclúen impresionantes achados por veces únicos. Poño por caso o relato Como naceron os lobos, recollido en 1992 nas Basilias Labrada Abadín, no que se conta que uns que eran ricos convidaron a Cristo e San Pedro que andaban polo mundo, pero en vez de lles cociñar un becerro, querendo engañar aos convidados, mataron un can e amañárono. Sentaron todos á mesa e o pailán de San Pedro xa manexaba o coitelo cando lle dixo Xesús: «Detente, Pedro, que é can». E dirixíndose aos da casa, dixo: «Ela se volva loba e el lobo, e a carne, levántate, can, e corre tras todo». Os dous humanos, home e muller, transformáronse en lobos e botáronse ao monte. Bueno, o relato sigue. O que me interesa do relato é o seguinte: este relato nos remite directamente ao primeiro libro das Metamorfoses
de Publio Ovidio Nasón, nado no ano 43 antes de Cristo, que nun relato paralelo contanos a transformación de Licaón en lobo por pretender enganar a Zeus, servíndolle de sentar a carne dun home en lugar da dunha vaca. A maiores, este conto resulta ser un exemplo do Arne Thompson 750b. Ou o relato sobre a creación dos anxos registrado en Vilar, Conforto, a Ponte Nova, no ano 1996, que vou dicir inteiro. Porque tamén el demonio era o ángel máis aventurado de Dios, e antes de facer este mundo e tal, foise Dios e meteu un dedo en auga, nunha gota de auga, e fixo así, e saiu un ángel. E dixolle o outro, pois vou a ver se saco uno. E meteu o dedo e sacou outro ángel. Pero despois meteu todos e sacou 5 ángeles. E dixolle, yo soy máis que tú sacaste uno e yo saqué 6. E dixolle el, pois el poderoso lo soy yo, y tú ahora vas a ser arrebatado al infierno para tormento de los condenados. Ben, citarei ao profesor José Manuel Pedrosa. Esta lenda, auténtica xoia do imaginario popular galego, é absolutamente excepcional na tradición oral panhispánica, xa que só foi recollida na Península Ibérica e no resto do mundo hispánico esta versión galega. É a única versión galega e hispánica que coñecemos do complexo narrativo que foi etiquetado como a inmersión cosmogónica e que foi documentado en versións profusas e variables en toda Europa oriental e en gran parte de Asia, desde Romanía e Rusia hasta as tradicións dos ugrios, altaicos, mongóis, buriatos e yakutos, e tamén en diversas tradicións iranianas, indias e do sueste asiático e dos indios de Norteamérica. Pero é a única versión que hai en todo o mundo hispánico, recollida polo equipo Chaira. Ou o moi picaresco conto do grilo e o saltón, que entón era a única versión coñecida na península, que foi registrado en Vilaboa, Ponte Nova, e que resultou ser o tipo 272D asterisco de Arne Thompson. Era idéntico a un que me contaron a min cando era neno no meu barrio de Lamas de Prado, e tamén idéntico a un recollido por Afanasiev en 1870 en Voronezh, Rusia, co título O piollo e a pulga, e non o vou contar porque igual hai algún pequeno por aquí, pero vai de mulleres e buratos. Vai tamén dun calvo que cuspe e deixa unhas maletas á porta. Bueno, se teñen curiosidade poden lelo nos contos colorados. Ou tamén as lendas sobre nubeiros recollidas en Vilarente, Abeledo e Romariz, que veñen confirmar o que nos decía Risco dos nubeiros, pero tamén a modificar liseiramente esas ideas. O precioso conto maravilloso do Fardelo e a Manta, registrado por única vez en Galicia, en Xudán, que resultou ser o 556 de Arne Thompson, dos 3 obxectos máxicos, e que ben podría ser un dos contos das 1001 noites, ou do Pentamerón, ou, se nos poñemos, parece un conto de Andersen. É exactamente como un conto de Andersen. Teño que lamentar que non estean publicados todos os textos recollidos polo inigualable Grupo Chaira. Ni siquiera, en verdade, todos os textos dos concellos da Pontenova e Abadín, moito menos os outros. E vou rematar insistindo na idea de que polos seus modélicos traballos, polas súas acertadas ideas, pero sobre todo pola súa ética, Mercedes, Xoán, Antonio e Ofelia son moito máis que merecidamente mestras e mestres da memoria. Moitísimas grazas, Xosé, por esta intervención fantástica. Así que chamo a Cesario Sánchez e a Antonio Reigosa, Mercedes, Ofelia e Xoán, o equipo Chaira, para facerlles acto de entrega de Mestras e Mestres da Memoria 2025. Un forte aplauso.
Xa dixamos que nos iba a chegar a pouco, pero así xa cambia a cousa, Vai falar. Son máis vellos. Son máis vellos. Va a descargar con todo eso. Bueno, tocoume logo a min, non querían falar, presenteime voluntario. Boa tarde a todos, antes de nada. E antes tamén de ler a intervención que temos preparada, porque en realidade é unha relación de agradecementos, quero dicir algo que evoquei no transcurso deste acto, porque me resultou realmente conmovedor escoitar o conto que María lle contou a Carlos do Valiño, que é exactamente o mesmo conto que me contou a min de neno nunha lareira da parroquia de Vilapedre, en Vilalba, a miña bisaboa. O que pasa que o protagonista do meu conto era un xan, non era Valiño. E realmente o conto segue os mesmos pasos. Está recollido tamén polo equipo Chaira en diferentes versións, porque a bisaboa contoullo a miña aboa e as súas irmás. Tivemos a sorte de gravarlle a aboa e a dúas das súas irmás ese conto do xan. Entón, eso por un lado, gracias a María, gracias a Carlos por traer ese conto aquí, que para min foi especialmente emotivo. Como tamén o foi escoitar, non o vou dicir ben, a María de Pontra, ao mellor o dixen ben, ou a xigante coa pedra na cabeza, porque na miña parroquia tamén hai unha pedra enorme que se chama Pena Rozadoira, está ali nas estribacións da Serra da Carva, porque a terra xa remata ali por aquela parte. Entón está ali na falda dun monte e chámase a Pena Rozadoira e trouga unha señora na cabeza. A pedra era enorme. Eu acredito nesa xigante, porque, como escribimos nalgúnha ocasión, sin ir máis lonxe no Dicionario dos Seres Míticos, esa muller que trae a pedra na cabeza e que ademais ven fiando, coas maus libres, e a pedra na cabeza, é a bella deusa, que ademais adoita ser triple en moitos outros relatos, entón eu acredito neso, máis que en Eva, porque en definitiva son as nosas crenzas. Entón, paso a ler o que temos preparado. O noso agradecemento debe ser en primeiro lugar para quen nos fai o inmenso favor de honrarnos co título de Mestres e Mestras da Memoria, distinción que concede a ELGA, Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, desde a súa sección de Literatura de Tradición Oral. Agradecemento que facemos extensivo a todo o colectivo no seu conxunto, pero en especial ao grupo de traballo que integran Ana Acuña, Félix Castro Vicente, Carme Pernas Bermúdez, Cal Rosolla, Xurxo Souto, Cesario Sánchez Iglesias, Xosé Manuel Varela e Lois Pérez. O Grupo de Investigación Etnográfica Chaira constituíuse en setembro de 1992 para concorrer a unha convocatoria da entón denominada Dirección Xeral do Patrimonio Histórico e Documental, dependente da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, e quen nos alertou sobre aquela circunstancia foi precisamente Cesario Sánchez Iglesias. Hoxe, presidente da entidade que nos agasalla.
grazas, Cesario, por estares no principio e tamén neste día tan fermoso para nós. Daquela, cando comezamos, propoñíamonos realizar un inventario exhaustivo de literatura oral da comarca da Terra Chá, un proxecto realmente pretensioso, que non demos rematado, entre outras razóns porque se suspenderon aquelas axudas, pero que nos serviu para experimentar o traballo de campo e que nos permitiu ir explorando parroquia por parroquia, prácticamente casa por casa, os concellos de Begonte, Abadín e Vilalba. Un volume de traballo inmenso ao que dedicamos uns 4 anos. Moitas horas de grabacións e máis aínda para a elaboración das fichas e transcricións. Despois virían os traballos da Ponte Nova. Hai que agradecer e recoñecer a implicación do entón alcalde Enrique Fernández e outros na Fonsagrada, Lugo, Chantada e Mondoñedo. Despois chegaron as publicacións, os libros pola vila na Ponte Nova, lendas, contos e romances, con prólogo de Anxo Fernández Ocampo, Nadal no Museo, Panxoliñas e Cantos de Reis, editado polo Museo Provincial de Lugo no 2004, e da Fala dos Brañegos, literatura oral do Concello de Abadín, cun estudo introdutorio de Armando Requeixo, e a máis de artigos e folletos e moita documentación que empregamos nos numerosos proxectos e publicacións que fomos sacando adiante na compañía doutra xente ou individualmente. Cremos que este foi un dos grandes acertos do equipo Chaira, grupo especializado en recoller, documentar e sistematizar o recollido, pero aberto á conformación doutros equipos para tratar o recollido desde ópticas diferentes. Fonte tamén indispensable de coñecemento para quen de nós individualmente decidiu tomar outros camiños nos campos da investigación, divulgación ou mesmo da creación inspirada no popular tradicional. A quen tamén temos moito que agradecer é a cada unha e cada un dos centos de informantes, a inmensa maioría xa falecidos, por todo o que nos ensinaron. Se algo sabemos de literatura oral e de moitas cousas é grazas única e exclusivamente ao que aprendemos deles, de todas as mulleres e homes que nos recibiron nas súas casas. Entre eles e elas hai 2 mestres da memoria, Elba Requeijo, aínda viva, felizmente, de Labrada, Abadín, mestra da memoria en 2014, e Ángel Rivas Veiga, de Xudán, a Pontenova, que o foi en 2013. Elba, unha memoria prodixiosa, forneceunos cun gran repertorio de contos e romances. Ángel regalounos contos maravillosos impregnados de maxia que en algúns casos resultaron ser versións únicas en Galicia. E como esquecer a Dolores Marqués Villarino, de Bogo a Pontenova, un arquivo vivinte do romanceiro tradicional, ou as irmás Rodríguez Osorio, cantoras prodixiosas da Casa da Fonte de Esmeriz, en Chantada. Vaian canda estes nomes singulares os que debemos o mellor do que fomos quen de recoller, os de José Luis Garros Agude, Camiño Noia, Julio Camarena e José Manuel Pedrosa, investigadores que eloxiaron e agradeceron o noso que facer. Pero non é un momento de falar do feito, senón do moito e bo que aprendemos ao sermos parte dunha fermosa tarefa colectiva, sempre reivindicada, nunca rematada, coa que pretendemos contribuir a salvagardar as esencias do noso saber popular tradicional, para que as xeracións vindeiras e o mundo en xeral coñezan o noso patrimonio cultural inmaterial en xeral e a nosa literatura de tradición oral en particular. Confesamos que fomos felices facendo o que fixemos, e como fomos felices, e aínda queremos seguir sendo, anunciamos que seguiremos, na medida das nosas forzas, con máis ou menos capacidade, tratando de honrar ese título
que nos acabades de conceder. Fomos e seguiremos sendo, bueno, isto xa o dixen, entón vou ao parágrafo seguinte. Nestes 33 anos, desde 1992 até este 2025, cambiaron para mellor moitas cousas no tocante á oralidade. E máis que deben cambiar, claro está. Desde a propia UNESCO, que creou a Convención para a Salvagarda do Patrimonio Inmaterial en 2003, pasando polos esforzos legislativos dos Estados membros e a creación de arquivos públicos ou privados de grande importancia. Aspiramos a máis, por suposto, especialmente aquí, na nosa terra. En Galicia, a modo de exemplo, podemos citar 2 arquivos, ambos de iniciativa privada, como o APOI, o Aveiro do Museo do Pobo Galego e o magnífico arquivo da sección de literatura oral da AELGA. Outro exemplo das mudanzas que houve nestes anos pode ser a creación destes premios desde o seo da AELGA, que xunto co arquivo citado e outros proxectos da mesma sección son luces no presente e faros de futuro para a nosa cultura popular oral. Grazas de corazón a Xosé Miranda por esta laudatio tan agarimosa, amigo e compañeiro, ademais de numerosos proxectos que derivaron ou complementaron os do equipo Chaira. Reiteramos as grazas a Elga e a quen aquí a representa, o presidente Cesario Sánchez e o responsable da sección de literatura de tradición oral, Lois Pérez. Grazas nas que incluímos a Sés e a María da Pontraja. Exemplos ben representativos de mulleres de grande éxito que inspiran o seu quefacer no saber tradicional. E moitos parabéns á señora María de Brea, mestra da memoria e compañeira nisto de transmitir o que tivemos a sorte de recibir dos nosos devanceiros. Un traballo este tan humilde e xeneroso, pero tan inmensamente valioso, que se ninguén o fixese estaríamos condenados a morrer sen memoria e sen futuro. No nome de Mercedes Salvador, Ofelia Carnero, Antonio Reigosa, no meu propio, os 4 do equipo Chaira, grazas ás que hoxe nos acompañades no noso desexo de gozarmos xuntos con saúde dun futuro para a nosa lingua e para a nosa literatura de tradición oral. Moitas grazas. Bueno, pois moitísimas grazas tamén e parabéns de novo ao equipo Chaira, ás 4. E agora, para pechar, pois realmente non precisa presentación, pero en todo caso entendemos que se trata dunha das nosas facedoras de cancións por excelencia, cantora, investigadora e, bueno, dotada dun compromiso non só cas causas boas e xustas, senón, sobre todo, ca súa arte, e cunha trayectoria pois, que xa fala por ela. Un forte aplauso para Sés, acompañada por Sabela Galván. Forte aplauso. Bueno, un placer estar aquí con todos estes nomes e sobre todo con estas persoas, non? Porque eu son da opinión de Galiano cando rexeitaba o concepto de intelectual como case un insulto e decía iso de eu non son un intelectual, eu son un sentipensante, non? Que era un adxectivo que dixera un mal chamado indio de colombiano un día aí cruzando
unha ciénaga, pois dixeralle que para eles as persoas tiñan que ser sentipensantes, e que era desde aí, desde o equilibrio e a retroalimentación da emoción e da razón e do intelecto desde a que se tiña que crear e, sobre todo, e hoxe máis que nunca, dirixir. Porque o que nos está levando a isto é a ausencia do primario, do emocional, na dirección do mundo e na dirección, sobre todo, das xenocidas grandes potencias mundiais. Vamos a abrir esta intervención pola que damos as gracias, porque para nós é unha honra estar aquí. Para min, para as dúas, digo para min especialmente porque como que eu agora xa non son nada, pero ia máis para as letras que para a música, entón é unha honra estar con vos. E vamos a facer unha canción que neste caso non é a letra, eu non fixen a letra, fixo a Luz Fandini, que fala precisamente da necesidade de ter as arterias libres de toda ira para que non contaminen o aparello intelectual e poder pensar con claridade e resistir desde esa claridade, desde a claridade que dá a bondade tamén. E doulle as gracias a ela, a la onde estea, porque hoxe é das primeiras veces que canto esta canción cando ela xa non está aquí físicamente, por terme ensinado algo que é supervalioso, que aínda que a experiencia moitas veces leva consigo desencantos, na vellez o cinismo non é obrigatorio. Eu son da clase dos poetas descoñecidos e ignorados, para os que nunca se fixeron premios nin nunca son publicados. Son a poeta daqueles que loitan por sair de escravos. Son a poeta daqueles os que todo lles foi negado. Eu son a poeta daqueles que sobreviven do emprestado. A poeta analfabeta, a poeta dos deserdados. Son a poeta daqueles que loitan por sair de escravos. Son a poeta daqueles os que todo lles foi negado. Son a poeta daqueles que loitan
Moitas grazas, pois eu creíme escoitando voces como a de María da Brea, non só escoitando voces como ela, sino escoitando unha xeración de cantores que admiraban ela, que xa hai previo isto, non? Eses cantores, ainda que sí que é certo que houve unha grande presencia peninsular, sobre todo foi latinoamericana, non? Esa primeira xeración de rapaces que empezan a mirar a sonoridade autóctona e a construir desde aí, a construir o canto desde aí, non? E que empezan a considerar que cantar é máis que entonar, non? Hai unha milonga, eu criei-me cas milongas de Atahualpa Yupanqui e de Jorge Cazrune, que me gusta moito, que dice: a mí me gusta cantar donde haya cantores buenos, que cantar es lo de menos, la cosa es saber cantar. No es cuestión de acomodar y emparejar la garganta, hay que sacarse la manta y mostrar el argumento. Muchas veces sopla el viento, pero pocas veces canta. E como a mí me gustan moito as décimas, que son unha composición moi especial, porque sale daqui no século de ouro, da Península Ibérica no século de ouro, como unha composición culta, ademais cunha métrica bastante complicada, unha métrica de repente 10 versos, bastante estática e sobre todo longa, non? E chega a América Latina e convírtese nunha composición de carácter popular que se usa, ademais, para a improvisación, que isto é especialmente interesante. Dice, non só se convirte nunha estrutura poética que utiliza o povo para manifestarse espontaneamente, sino que, ademais, se convirte nun tipo de estrofa que se utiliza para a improvisación. Unha estrofa moi larga, non é un cuarteto, non é unha cuarteta, non é unha soleá, é unha estrofa de 10 versos, non? E unha das primeiras cancións que eu fixen cando era chavala, non como agora que son así Nova York, foi unha canción escrita en décimas e por iso foi que lle puxen Milonga de Aquén, que non é unha milonga, e hoxe vai para todos e todas vós que cantades e contades como eu considero que hai que cantar e cantar, que é tendo arte como fin e non como medio. Así que moitísimas grazas por ser as miñas compañeiras e compañeiros nos Soños de Erego. Con aire fresco de mar, curo feridas e loitos, que sexan poucas ou moitos é necesario sanar. E vendo o mundo rodar, dando tumbos de vencido, dou por perdido, perdido, e recollo que quedou, e co que me quedaba, seguindo meu percorrido. Para seguir camiñando, fago noite na esperanza, apoiome nas lembranzas e alimentome de sons, e nutrome das cancións que dan cor a esta existencia, evitando a disidencia dun obrigado vivir, que me fan chorar e rir, que me instalan na insurxencia. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabozo silenciado cantar quero con paixón, que a querenza e que a emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentres que de corazón aspiro a soñar experta para facer máis levadeiro este treito traizoeiro que garda unha fin incerta, e cantar a gorxa aberta e deseñar utopías para encher de luz os días en que o sol non me sorrí, en que non te teño a ti para inspirarme melodías. E así seguirei rimando no medio do bombardeo, emulando cansorreo reconvertido en poeta, que tengo fora tormenta e tengo dentro valeiro, un ollar sempre tristeiro e o pensamento no ar, onde voa o meu cantar, onde non hai carcereiro.
ilusionado. E cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentres que de corazón. Faise o meu cantar profundo como a terra en ultramar. Coro faise o meu cantar o saberme secundada, ainda sendo a bandeirada dos que as levan de perder, e por eles que morrer sentíndome acompañada. E na liberdade áurea do melódico elemento baila a risa co lamento e o cego co soñador, o paria co gañador e o rebelde co castrado que co sentir mutilado ignora aquilo que eu sei, por ele que eu berrarei para velo liberado. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e ca voz do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentres que de corazón. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e ca voz do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentres que de corazón. Que sei que vamos de tempo a talla, ainda así que vamos a facer Tempestades de Sal, que se a coñecedes, encantaríame que a cantáramos todas e todos, porque é unha canción que eu compuxen desde o orgullo do nós, non? Da primeira persoa do plural. Eu sempre digo que creo que nos pasa a todas e a todos que moitas veces nos avergoñamos de nós mesmas e de nós mesmos chegamos a casa e decimos, para que dixen isto, non? Dios! E isto pasa moi a miúdo, bueno, a non ser que nadie al volante, entón chegarás, estarás sempre orgullosísimo do que fixeches, non? Pero senón, seguramente, a pouco lúcido que sexa un, ou chega a casa e a veces di, non? Pero eu teño a sorte de que supoño que compartimos moitas e moitos dos aquí presentes, de ter algo que é superimportante, non? Que é un norte, non? De algún modo. Penso que eso non o ten todo o mundo, ves? Que hai algo como que te sirve sempre de guía, non? De estrela aí, que é unha identidade humillada, non? E denostada, pola que eu sinto un orgullo tremendo e da que eu nunca me avergoñei. E creo, sinceramente, sospeito que vou morrer sin avergoñarme tamén. Sospeito que sí. E entón, desde esa identidade, desde o nós, desde ese nós que Castelao dibuixou tamén e plasmou tamén nos seus álbumes, pois eu fixen esta canción que a xente recolleu como súa e que eso é o máis emocionante que lle pode ocorrer a alguén que fai, vos o sabedes, que escreve, que crea, que fai cousas, non? Que o pobo recoñeza como propio. E nada, que nos gustaría moito que a cantarades con nós, e vamos a rematar con isto para que non nos voten, verdade, Lois? Porque eu, que decir, non son moito de falar, pero...
esta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar. Infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area tinguido de brea que non limpa o mar. La esperanza de tomar alento para ver o momento de nos libertar. Mais ainda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes secas que nos queren calcar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que ilumina o loito máis negro que esquece o destino e o medo a cando as marcas se gravan a ferro e a dor e a xenreira non deixan sorrir. As penurias van alén da fame, falta identidade, non axuda a vivir. Só se calma o ruído da raiva, da forza que queima na gorxa o berrar. Queremos curar a fendedura, olvidar a tristura e voltar a comenzar. Mais ainda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes secas que nos queren calgar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que ilumina o loito máis negro que esquece o destino e o medo a lutar. Mais ainda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes secas que nos queren calgar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que ilumina o loito máis negro que esquece o destino e o medo a Isabela Galván, un aplauso, por favor. Moitísimas grazas. Foi un prazer inmenso, grazas por invitarnos a tocar neste espazo. Foi un luxo, grazas. Ben, pois chegou a hora do final de despedirnos. Moitísimas grazas por estar aquí. Parabéns de novo a María da Brea e o equipo Chaira. Grazas á Concellería de Cultura do Concello de Lugo polo apoio. Ata o próximo ano. Moitísimas grazas de verdade.